O corte inaugural. Ola amigos, hoxe imos proceder botando man deste papel e desta cinta a inauguración dun novo truco de Manda Truco. E para iso, o primeiro que facemos é pedir a axuda de dous amigos para que collan por estas dúas puntas, mentres nós, coas tesoiras, imos dar os cortes de rigor. O papel estános a servir para que vexades que a tesoira corta de verdade, porque resulta que a propia inauguración do truco ten truco. E se non volo queredes perder, prestade moita atención. A cinta, cousas da maxia, segue intacta entre as nosas mans e a cerimonia de apertura non vai ter lugar. Para facermos o truco de hoxe precisamos unhas tesoiras, unha folla de papel e unha cinta. O segredo do truco de hoxe non está nin nas tesoiras, nin no papel, nin na cinta, senón nunha man, na miña man esquerda. Ao coller as tesoiras con ela e probar a cortar a cinta, esta vai esvarar entre as follas da tesoira, como podedes ver. O destro uso desta, sempre coa man esquerda, non só lle vai dar cortes ao papel. Agora o truco está nas vosas mans.